A Guiño regresará ao ourizo no último trimestre do ano. A confraría local únese a un proxecto pioneiro, un plan experimental de sembra de cría de ourizo para impulsar a especie. Unha das especies que está tomando protagonismo na lonxa da Guiño nos últimos anos é o ourizo. Este 2026, os temporais impediron que a campaña se desenvolvera con normalidade, polo que ao pechar a extracción ao remate de abril, aínda quedaban preto dunha dúcia de días por ir ao mar. A confraría solicitou á Consellería do Mar traballar en maio, petición que non se vai adiante. A idea era pois poder adiantar un poquinho, o sea, quitar un poquinho de días máis ou aproveitarse deles, por así decirlo, collelos en vez de rematar en abril, pois darlle un poquinho máis ao ourizo, non? Para continuar a campaña mentre o ourizo estuvera en boas que estuvera en boas condicións, non? Que non desobara. Pero nada, ao final está por lei, solicitamos a Consellería e nós non sabíamos de certo isto, está por lei no que pon unhas datas determinadas para poder extraer o ourizo no plan de pesca, entonces claro, desa maneira pois podemos extraerlo a partir de outubro, neste caso este ano. Entonces barasaremos a ver se podemos en outubro, novembro ou incluso decembro, pois poder completar estes días que nos quedan aí e aproveitar un pouquiño o precio e os recursos. Nos últimos anos o habitual era deixar eses días sobrantes para decembro, coa campaña do Nadal cerca, xa que o valor do ourizo era maior en primeira venda. Igual repartimos un poquinho os días, pero bueno, estámonos basando un poquinho todo en opinións, porque cando se xunte a xunta o que é a xestora de carreira, bueno, de Aguiño, neste caso Aguiño e Ribeira, pois mirarán a ver como queren facer. Poden repartir os días desde outubro hasta decembro ou simplemente pois metelos en decembro. Temos un poquinho máis marxen de días, e bueno, iso agora está aí no aire, ainda non temos ou non teñen nada decidido. A confraría de Guiño ven de ser seleccionada para participar nun plan experimental de cría de ourizo impulsado pola Consellería do Mar. E agradecerlle que nos dé a pé aprobar o recurso a través de sémbralo, de que vaya adiante, é unha maneira de poder pois aproveitarse do que temos e de que sabemos que o ourizo que é un recurso que tarda en desarrollar, pois é unha maneira de botándolle, pois o que lle bota sempre vai a criar, ou eso esperamos. Entonces é unha prueba piloto, por así decirlo, xa se probou tamén aí na parte de aí do norte, en Coruña, e foille ben, e nada, falamos que a Consellería para ver se podíamos acceder a eses cartos e subvención, e bueno, son unhas 10.000 unidades nada máis, pero bueno, para probar está ben. E para aprobar, xa que esas 10.000 unidades se botarán nunha zona concreta para ver como se desenvolve a cría. Ao largo do tempo facer uns mostreos e si pois ter claro de se realmente pois ao mellor pois hai que tirar por aí e todo, aínda que a naturaleza nos dea o que nos dea, coidando, eso sí, pois ao mesmo tempo si podemos nós tamén axudala, pois que mellor, non? Xa que o ourizo é unha especie que tarda preto de 3 anos en chegar á talla adulta. Por moito que a naturaleza nos queira dar, pois sempre é un complemento, non? Tal e como estamos vendo que tarda tanto en desarrollar que vemos que o recurso, que non é como outros recursos que tarda en medrar e coller a súa medida legal para poder apañalo, ademais de que nós temos en vez de 55 milímetros, temos 60 milímetros para poder apañalo, a partir de aí, entonces claro, non temos o ourizo que quixéramos, non hai o que había, pero bueno, eso pasa en moitos recursos, non? Por non decir en todos. Entón, que nós si temos que facer se hai esta probabilidade, ademais de coidalo, é como estamos facendo, que eu creo que estamos tendo un bo acerto, que é baixando os kilos, baixando o tope de tripulantes, eu creo que poñendo a medida tamén, subindo un pouco máis a medida a medida mínima de extraelo. O ourizo manterase en Aguiño.